A sección sexta da Audiencia Provincial da Coruña acollía esta mañá a primeira das sesións polo accidente mortal rexistrado en Palmeira en maio de 2019. A acusada María del Pilar Fernández Patiño afirmou na súa declaración non lembrar nada dos instantes previos ao sinistro. Recoñeceu que na fatídica xornada consumira alcohol, concretamente 3 viños pola mañá, pero que a 1:30 da tarde tomou un medicamento contra a depresión e se deitou. Pola tarde colleu o coche para dirixirse dende o seu domicilio en Aguiño ata unha consulta médica en Palmeira. Non chegou. No límite entre a Ribeira e a Pobra, o BMW que conducía colidiu frontalmente co SEAT no que viaxaban Abraham Muñiz e Sara Lampón, que faleceron prácticamente no acto. Segundo se recolle no informe realizado polo equipo de reconstrucción de accidentes da Garda Civil de Tráfico, o vehículo circulaba a unha velocidade de 130 km/h no momento da colisión, dobrando o límite de velocidade permitido nesa zona, e que invadiu o carril contrario, chocando contra o turismo no que viaxaban os dous mozos. A acusada rematou a súa declaración pedindo perdón ás familias das vítimas, desexando ter morto ela en lugar dos mozos. O xuízo continuará coa declaración de testemuños e peritos ata o mércores, cando un xurado popular deberá emitir o seu veredicto.